a Figueira. Poema. ¿Quién te plantó una miña memoria? Los alianos ronsel te eleva, árbore de froita de dozura intensa, de figos lampos, migueliños, béveras. Lembro os figos verdes confeitados que as más maternas achegaban ao larpeiro padal do meu pai. Os xogos dos pequerrechos baixo as follas grandes, fuxindo ao presentir unha cóbrega agochada no leito gustoso, aromático e escuro. Aínda cando mudas de aspecto, cando as túas ramas tornanse secas, segues a ser majestuosa e nobre. Estás nas miñas lembranzas máis agarimosas, sempre chea de vida e verdor. Agora que me atopo coas túas irmás na cidade que habito, pregúntolles por ti. Elas dinme que permaneces intacta naquel recuncho da aldea, agardando por min.